Que tal, como están? Benvidos. Nuns minutos vai dar comezo o acto da presentación oficial de Agustín Hernández como candidato á Alcaldía de Santiago para as eleccións de maio. O rexedor estará acompañado polo presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e esta mañá o mesmo Agustín Hernández destacaba que será a semana que ven cando presente a súa lista electoral. A lista será coñecida na vindeira semana, como dixen fai uns días, a lista será responsabilidade única e exclusivamente do cabeza de lista, que son eu, e será unha lista feita sin ningún tipo de condicionante, aberta a todo o mundo. Ata fai uns días esta lista non podía contar con 7 persoas injustamente inhabilitadas e agora esas 7 persoas son como o resto dos veciños de Santiago. Eran declaracións de Agustín Hernández na presentación dunha particular figura de San Francisco de Asís. Con ela, a empresa de cerámica valenciana Lladró rende homenaxe ao santo no 8º centenario da súa peregrinación a Compostela. O que se recade coa súa venda irá destinado ao albergue de Xoán 23 e tamén a Cáritas. Partindo dunha proposta do propietario da xoiaría Regueira, Lladró vende crear a última figura dedicada a nosa cidade, a 7ª da historia da empresa de cerámica que ten algunha relación con Santiago. Desta vez escolleuse a San Francisco de Asís, coincidindo ca celebración do 8º centenario da súa chegada a Compostela. A figura de 250 euros terá un fin solidario, xa que o que se recade ca súa venda ao longo de 2015 irá a parar o albergue de Xoán 23 e a Cáritas Santiago. En esta pieza de porcelana de la prestigiosa firma valenciana Lladró se conjugan esas dos dimensiones, la artística y la social, lo que la convierten en una muestra de arte solidario que va a beneficiar a dos entidades emblemáticas de nuestra ciudad, como son el albergue de este convento, del convento de San Francisco, y también a Cáritas de Santiago. Es sin duda, sin lugar a dudas, una feliz iniciativa. A presentación desta figura súmase ás dúcias de actos que serviron para conmemorar a chegada de San Francisco de Asís a Compostela hai 800 anos, unha programación que Dinaba Castro serviu para que os nosos turistas descubran Santiago e Galicia dende outra perspectiva. Creemos que este 8º centenario nos ha ayudado moito a celebrar e a seguir posicionando tanto o Camino de Santiago como Galicia para que sea conocida a nivel internacional. Creemos que es una oportunidad única para conocer Galicia y todos aquellos que se quieran acercar a nuestra comunidad pueden conocer Galicia desde otra óptica. A figura de Lladró de San Francisco de Asís estará a venda, ademais de na Xoiaría Regueira, no Hostal dos Reis Católicos, en o Hotel Monumento San Francisco. E a Concellería de Relacións Veciñais pon en marcha dúas novas propostas que engade a súa oferta de actividades. O edil da área, José Rosende, presentou esta mañá dous programas, un que ten que ver coa alimentación e outro coa alfabetización dixital. Co obxectivo de seguir favorecendo a convivencia e a relación coa veciñanza, a Concellería de Relacións Veciñais pon en marcha dous novos programas. Un ten que ver coa alimentación, así desenvolverase o curso Cociña Sa e Creativa para Todos. Será os sábados entre o 18 deste mes e o 4 de xullo. Con el preténdese dotar os participantes de novas ferramentas que lles axuden a valorar a alimentación, tratando temas como comprender e coñecer a composición dos alimentos e as necesidades nutritivas, ou aprender a elaborar menús equilibrados para cada idade. Ademais, o edil de Relacións Veciñais, José Rosende, tamén presentou un curso con 3 módulos que teñen que ver coa alfabetización dixital, navegación por internet, utilidades na rede e contabilidade básica e libros de rexistro. Poderán participar nestes programas os membros e usuarios dos servizos das diferentes entidades asociativas do Concello. E sempre que queden prazas disponibles, poderán anotarse os cidadáns de Compostela en xeral. O prazo remata o venres. Os enfermos con marcas na pel, secuelas cutáneas, teñen á súa disposición unha consulta especial en Santiago, que será a primeira que se pon en marcha deste tipo en Galicia. Así preténdese facer máis fácil a vida destes doentes.
O Clínico de Santiago porá en marcha antes do verán a primeira consulta de autocorrección terapéutica e coidados da pel. A unidade, que estará ubicada no Hospital de Conxo, quere dar unha resposta integral a aqueles pacientes que sofren secuelas cutáneas ou marcas por mor de algunha enfermidade. Que la evolución de la enfermedad va a implicar que tengan unas secuelas estéticas, ¿no? La mejor forma y la más rápida es corregir con el maquillaje terapéutico, y aunque parezca poco serio, que parezca un poco mal, pero es realmente importante para los pacientes, ¿eh? Porque mejoran su calidad de vida, ¿eh? Y se hacen que se incorporen muchísimo más rápido a su actividad laboral, a su actividad familiar, a su actividad social. O sea, es importante para ellos lo reclaman y nosotros tenemos que darles esa ayuda. Hoxe presentouse o programa asistencial no que vai participar persoal de enfermería dos servizos de cirurxía plástica, maxilofacial, oncoloxía e dermatoloxía. Eles e os residentes serán os que asesoren a estes doentes sobre os tratamentos que deben aplicarse. Ademais, formarase os pacientes nas técnicas de maquillaxe e subministraselles o material necesario de la Gosposé. E por certo que este sábado celebrase o Día Mundial do Parkinson e por iso a Asociación Compostela desta enfermidade pon en marcha un programa de actividades que se van desenvolver na Alameda. O obxectivo desta xornada é dar a coñecer a enfermidade, pero tamén pretende que sexa un día de festa e transmitir normalidade. O próximo sábado, ASPAC, a Asociación de Parkinson Compostela, celebra o Día Mundial desta enfermidade e faino nesta ocasión xunto coa Agrupación de Estudantes de Medicina, MEIGA, que conmemorará o Día Mundial da Saúde. O obxectivo desta xornada é achegar esta doenza á sociedade, pero tamén erradicar esa idea tráxica que xira arredor dela. Concienciar, dar información a que non necesita, e de alguna maneira pues, tamén sacarlle un pouco de dramatismo, ¿no? Sacarlle ese punto de tragedia que ten. Eu penso que moita, a maioría da xente di, pobres, que pena. E, vamos a ver, é unha enfermedade que nos condiciona moito e é un pouco dramática, pero dela tamén se aprende moitas cousas. De feito, eu mesma aprendi moitas cousas e conseguí situarme, resituarme na vida. Para conseguir que sexa unha xornada festiva, as dúas asociacións teñen elaborado un programa de actividades que abarcará dende a medicina a propostas lúdicas. Entonces, como ten moito que ver as dúas cousas, decidimos xuntarnos a compartir o que eles ofrecen e o que nos ofrecemos. Eles, pois, por parte deles, van a medir a tensión. E por parte nosa, que nós somos así un pouco máis festeiros, gustanos festexar o día, máis que nada festexalo, sabes? Para empezar, vamos a tener unha clase de Tai Chi co profesor que nos dá a nós, e vai a ser aberta a todo quen queira, a todos os que queiran participar. Vamos a invitar a unhas infusións despois de Tai Chi para sentirnos un pouco mellor. Calquera pode pasarse o sábado pola Alameda e compartir uns momentos coas persoas que padecen Parkinson. As actividades comezarán ás 10 da mañá e rematarán ás 6:30 da tarde con música. En clave deportiva falamos yes do circuito de golf Cenor Camiño de Santiago, que volve poñer en marcha unha edición máis esta empresa de electrodomésticos e que se vai desenvolver en diversos puntos da Ruta Xacobea. Con máis de 1.400 xogadores o ano pasado, ponse en marcha un ano máis e xa banoito o circuito de golf Cenor Camiño de Santiago, que se vai disputar en Galicia, Asturias, Cantabria, Navarra e País Vasco. O primeiro objetivo do circuito es dar a conocer, evidentemente, a nuestra empresa y las empresas que están con nosotros ayudándonos a sacar adelante el mismo. El segundo objetivo es dar a conocer el camino y dar a conocer Santiago como destino y, como no, como destino de golf. Y también no solo Santiago, sino Galicia. Y el tercero, y quizás lo más importante, es que nos lo pasemos bien, que la gente que participa en el circuito se lleve un buen recuerdo.
Serán 10 probas abiertas que se desenvolverán entre este mes y septiembre. En la fase clasificatoria está previsto que participen más de 1.200 jugadores en dos categorías. A gran final terá lugar en el Aeroclub de Santiago o 19 de septiembre. En esta edición inaugurase además o mejor approach a Faga, no que podrán participar todos los jugadores que donen un mínimo de 5 euros en favor de la Asociación de Enfermos de Alzheimer de Galicia, que ayuda a estos enfermos y a sus familias. En Clave Cultural, hoxe coñecemos as propostas que nos trae o bono de teatro galego e portugués para este mes de abril. Os espectáculos correrán a cargo de O Retrete de Dorian Gray e da Compañía Artística de Vigo. A Zona C acollerá neste mes de abril 4 espectáculos enmarcados no bono de teatro galego e portugués. Trátase por unha banda da triloxía da Compañía A Artística de Vigo, que presentará as propostas A Arquitectura da Emoción o próximo venres, Illas Atlánticas o sábado e Verde a tempo completo o domingo. Que son tres espectáculos que cuestionan ou nos intentamos que eso suceda, a relación do público co espectáculo, co obxecto escénico, ¿no? Entón, son tres espectáculos que teñen en común unha reivindicación do carácter artesanal das artes escénicas, sin moito aparataxe, e unha relación distinta co público. Por iso tamén nos interesaba a Zona C, porque, de alguna maneira, un pode plantexar esta relación. Pola súa parte, O Retrete de Dorian Gray trae a Santiago, dende o día 22 ou 26, o seu novo espectáculo In Memoriam, que se basea en fotos animadas. Son fotografías antigas, isto é outro elemento fundamental do espectáculo. É un espectáculo construído a partir dunha serie, dunha colección de fotografías antigas do século XIX, principios do século XX, que se, digamos, escollen, se poñen xuntas para crear un universo totalmente propio e autónomo. As entradas para cada un dos pases é de 8 euros e xa poden mercarse na billeteira do Teatro Principal. Tamén estarán á venda na Zona C unha hora antes de que comece a actuación. Ademais desta opción, velaí teñen outras suxestións que lles recollemos na nosa axenda cultural. Momento para coñecer como teremos o tempo nos vindeiros días, información que nos facilita Meteo Galicia. Mañá mércores Galicia presentará nubes de tipo alto durante toda a xornada con entrada de nubes medias á tarde polo sur que poderían deixar algún chubasco illado e ocasional cara a noite. As temperaturas baixarán lixeiramente. O vento soprará de componente leste frouxo con intervalos de moderado no litoral norte e nas zonas altas. O xoves o tempo virá caracterizado pola presenza de aire frío, formándose nubes de evolución que cara tarde deixarán chubascos. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente, mentres que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. O vento soprará frouxo de dirección leste. En canto ao venres, os ceos estarán anubrados en xeral e as chuvias sucederánse de xeito intermitente en calquera punto de Galicia. As temperaturas mínimas non terán cambios, pero as máximas volverán a descender de xeito moderado. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable pola mañá.
Mañana miércoles tenemos en Santiago una nueva jornada de nubes e claros con nubes de tipo alto. Las temperaturas bajarán ligeramente con una mínima de 7 grados y una máxima de 21. O xoves agardamos un empeoramento da situación meteorolóxica con máis nubes que sol. As temperaturas máximas continuarán a baixar ata os 18 graus, mentres que as mínimas subirán ata os 9 graus. Xa o venres agardamos unha xornada inestable en Compostela, con ceos anubrados e chuvias intermitentes. As temperaturas máximas caerán ata os 15 graus e as mínimas mantéñense. E ata aquí o programa de hoxe. A continuación seguimos falando da actualidade no Preguntoiro. Neste caso acompáñanos o voceiro do PP en Santiago, Alejandro Sánchez Brunete. Volvemos agora, graciñas por atendernos.